Onde vai a miña chaqueta de lá? Por Nicola Slater. A Rudy encantáballe a súa chaqueta de lá rosa. Quedáballe xa un pouco pequena e cando puña asomáballe o embigo por baixo, pero era a súa favorita. Un día, Rudy ergueuse pola mañá e cando foi poñer a súa chaqueta de lá favorita, non estaba. Onde vai a miña chaqueta de lá? Tiña unha chaqueta de lana e non a topo na casa. Hoxe vai un frío que pela e cando máis me acordo dela. Os 10 gatos que estaban no armario pasando o rato déronlle unha pista. Sigue o fío, segue a pista para atopar a túa chaqueta favorita. Rudy seguiu o fío escaleiras abaixo. As 9 llamas, que estaban de festa de pixamas, non se deron de conta de que Ruby pasara por ali. Tiña unha chaqueta de lana e non a topo na casa. Hoxe vai un frío que pela e cando máis me acordo dela. Pola contra, as 8 cochiñas bailarinas que estaban dando piruetas na cociña estaban encantadas de que Rudy parara a tomar o té. Mentres Rudy e as cochiñas estaban merendando, escoitouse abrirse a porta do soto. Rudy pasou polo lado de 7 cans esquiadores que andaban facendo slalom escaleras abaixo. Había moitas cousas dela aquí, pero da chaqueta de Rudy, nin rastro. Rudy seguiu o fío dela. Tiña unha chaqueta de lana e non a topo na casa. Hoxe vai un frío que pela e cando máis me acordo dela. Vistes a miña chaqueta de lá? Preguntou Rudy a través do vapor. Sigue o fío, segue a pista para atopar a túa chaqueta favorita, dixéronlle os 6 paxariños que estaban bañándose. Rudy seguiu o fío e saíu pola ventá. O saír caeu na piscina, onde había 5 criaturas mariñas. Blup, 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 blup. Desafortunadamente, Rudy non entendía o pulpiano, así que logo se marchou seguindo o fío de lá. Tiña unha chaqueta de lana e non a topo na casa. Hoxe vai un frío que pela e cando máis me acordo dela. Rudy baixou baixo da terra. Podería estar aquí a chaqueta? Non sexas parvo, non sexas ridículo, vaste perder, volve pa arriba, dixéronlle os 4 ratiños que estaban comendo queixiño. Rudy seguiu o fío de lá ata dar con 2 crocodilos impacientes. Mais ben 3. Pero da chaqueta de lá, nin rastro. Ai, Rudy estaba moi triste. Xusto cando máis triste estaba, pasaron por diante 2 raposas que levaban postas as súas chaquetas especiais. Pero a de Rudy perderas e desaparecera para sempre. Tiña unha chaqueta de lana e non a topo na casa. Hoxe vai un frío que pela e cando máis me acordo dela. Rudy preguntábase quen podería querer a súa chaqueta. A quen lle gustaría levala posta tanto como lle gustaba a él? Trudy! A súa irmán número 1,
A chaqueta quedáballe perfecta. Ai, mamaíña, que susto, que case morro co disgusto. Agora xa sei que está salva a miña chaqueta de lana. A Rudy encantáballe a súa chaqueta de lã, pero quería moito máis a súa irmá. De todas maneiras, xa era tempo de conseguir unha nova, non era?